Que tal, bons días, benvidas e benvidos a unha nova edición de Cero a 100, xa saben, este é o programa da Voz de Galicia, en colaboración coa Consellería de Educación, no que despertamos vocacións en centros de secundaria. E, efectivamente, hoxe estamos nun centro de secundaria, o IES Castro Daúz, aquí nas Pontes, e imos a chegarnos dende aquí a un centro de investigación que pretende ser un referente internacional no eido das tecnoloxías intelixentes. É o CITIUS, que está en Santiago de Compostela, e investiga alrededor de cuestións que son presente e son futuro, como os dispositivos electrónicos que empregamos, a robótica, a enxeñaría de datos, a intelixencia artificial. E para falar deste centro de investigación, o CITIUS, e tamén para abordar máis campos de coñecemento, está connosco o seu director científico, que é Senén Barro, tamén é catedrático de Intelixencia Artificial da Universidade de Santiago, así que, Senén, damos a benvida, moitas gracias por estar aquí. Que tal, Senén? Benvido. Toma asento, por favor. Olvideime do máis importante, que é que Senén Barro é de aquí das Pontes tamén, non? Eso tamén é non sei se é un cargo, pero entendo que hoxe está ben volver a casa, non? É un placer. Bueno, Senén, presentei un pouco brevemente o CITIUS, así, grosso modo, non? Que vos dedicades a estas cuestións que son presente, que son futuro, pero gustaríame que o presentaras un pouquiño, non? 16 anos cumprides en 2025, que se fai no CITIUS? Bueno, o CITIUS, o acrónimo de Centro de Investigación Singular en Tecnoloxías Intelixentes. É un centro de investigación, por lo tanto, pertence á Universidade de Santiago de Compostela e nós investigamos en intelixencia artificial e algún outro ámbito, non? Que ten unha relación moi íntima. Traballamos en cousas como a robótica, facer que os robots, en definitiva, e os robots móviles en particular, pois teñan intelixencia integrada e, por tanto, podan desenvolverse, digamos, en entornos complexos, en entornos cambiantes, para resolver tarefas complicadas con gran autonomía. Traballamos en visión por computadora, traballamos incluso no que son aspectos máis básicos da intelixencia artificial, como é a aprendizaxe automática, é dicir, como conseguir que as máquinas aprendan por sí mesmas a partir de datos, en realidade virtual, e tamén en outros campos, como pode ser o deseño de circuitos integrados que xa integran a intelixencia artificial no propio dispositivo, na propia pastilla, no propio circuito integrado. Algo que é moi importante, por exemplo, para poder facer sistemas de inteligencia artificial que interaccionen co mundo. Poden ser robots, dispositivos de vestir, como pode ser un reloxo, un móvil, etc. E xente que traballa no que se chama computación de altas prestacións. É dicir, para aqueles problemas computacionais, e a inteligencia artificial en xeral o é, que teñen grandes requisitos de potencia de cálculo, de memoria, pois non nos sirven os ordenadores que usamos nós a cotío, sino que hai que usar grandes infraestructuras de cálculo para poder resolver esos problemas, para poder adestrar os grandes modelos de linguaxe, etc. Falaremos un pouco polo miúdo de todo isto, pero para saber un pouco máis de ti, e que estes rapaces que tamén estudan para chegar a profesións científicas e técnicas saiban un pouco como chega un físico, porque ti eres físico, non? Licenciado en física, a dedicarse, entendo que a unha paixón, entre comillas, debe ser o de dedicarse a estes dispositivos intelixentes e a intelixencia artificial. Como decidiches un pouco guiar o camiño por aí? Parte foi decisión, pero parte foi oportunidade, non? A vida é así. É dicir, a vida vai che dando oportunidades na medida en que ti tes as gañas e a competencia, ou crees que a tes, pois para ir apostando por unhas e non por outras, pois o vas facendo. Entón, eu son físico especializado en electrónica. Os físicos temos unha formación matemática moi sólida, creo que temos unha boa formación xeral para dedicarnos a temas que teñen que ver coas ciencias da computación. Agora xa hai titulacións, por exemplo, o ano que ven sairán os primeiros titulados do grao en Intelixencia Artificial do Sistema Universitario Galego. No meu tempo non había a posibilidade ni siquiera de estudar informática en Galicia. Entón, moitos físicos, matemáticos dos ámbitos da enxeñería, pois acabábamos traballando
ou ben profesionalmente nas empresas ou ben a nivel de investigación na universidade, que foi o meu caso, en temas relacionados coa computación. Eu empecé, o meu proxecto fin de carreira, vamos a decir así, foi relacionado ca electrónica, co diseño de un sistema, o que podría ser o que hai dentro de unha computadora persoal. Ese foi o meu traballo, pero quedei tan farto, porque entón non había todas as ferramentas informáticas que che axudan ao deseño, sino que había que facelo todo prácticamente a man, incluso a soldadura dos chips na placa de baquelita, trazar as pistas, dibuixalas con Rotring, bueno, en fin. Aquilo foi 90% de traballo manual e 10% de traballo cognitivo, que é o que a mí máis me interesa. Entón, dixen, non, eu non quero facer isto. E tive a fortuna de que o que dirixía o departamento en aquel momento era unha persona que tamén traballaba en temas de inteligencia artificial, algo que era bastante infrecuente a nivel de España. Había moi pouca xente que estuvera traballando en aquel momento, estou falando de hai 40 anos, que traballara en estos temas. Entón, a min iso gustábame moito. Non sabía moi ben o que era, non? Pero me atraía, me parecía que lograr que as máquinas poideran ir tendo máis e máis e mellores capacidades das que poderíamos chamar da inteligencia dos seres vivos, e singularmente dos seres humanos, me parecía apaixonante. Entón, dixenlle se me dirixía unha tese, el quería dirixirme a tese, pero quería que eu continuase polo campo da electrónica. E dixenlle, non, se me das a opción de ir pola inteligencia artificial, adiante, se non, xa verei o que fago. E encantado, e así foi, e así empecé, e é verdade que tive moi bons mestres, e bueno, o que entonces me parecía que podía ser ilusionante, co tempo vin que o é. Fala, sen embargo, do seu comezo, hai 4 décadas, e imos paseniñamente a falar desta inteligencia artificial que xa existía hai 4 décadas e que cada vez está máis presente nas nosas vidas, cumplido xa un cuarto de século XXI. Claro, a día de hoxe, a nivel usuario, e ao mellor estes rapaces me dan ou non a razón, a inteligencia artificial, sempre os técnicos e os investigadores vades anos por diante do que temos na casa, pero a día de hoxe, o mellor reducimos todo a pedirle a Alexa unha canción ou a pedirlle a Siri que nos faga unha función no teléfono móvil. Entendo que vos, dende logo, para chegar a este punto de desenvolvemento, que casi é ciencia ficción, se o pensamos en termos de hai moitos anos, pois sería así, ciencia ficción, pero vos, como vivistes, digamos, o chegar a este punto de ter esa tecnoloxía disponible nun teclado ou no noso teléfono? Entendo que para vos é moito máis complexo que obter unha resposta dunha máquina, que é quizáis no punto a nivel usuario no que o común dos mortais estamos. Non sei se me explico. A ver, é certo que a investigación vai por diante da rúa ou do mercado, bastante por diante. Pero agora, e en según que ámbitos da inteligencia artificial, non tanto. E non tanto por unha razón moi clara, porque quen lidera nos ámbitos que todos percibimos, por exemplo, as tecnoloxías lingüísticas, quen lidera os modelos de inteligencia artificial xenerativa, singularmente os modelos de linguaxe. Seguro que todas e todos usastedes ChatGPT, non? A ver, levantad a man, cantos usastedes ChatGPT? Prácticamente a totalidade, ves? Mellor non preguntarlles para que usaron ChatGPT estando nun centro educativo, non? Seguro que tamén para ben, e iso tamén é a nosa responsabilidade. Os docentes temos que preocuparnos de que precisamente o usen para ben, porque é unha ferramenta fantástica. E máis, cando rematedes os vosos estudos e vos poñedes a traballar, os vosos empregadores vos van a requerir que usedes este tipo de ferramentas porque ben utilizadas, engaden eficiencia aos profesionais. Entón, como usastedes, me ides a entender ben. A investigación que se está facendo nese campo, o que hai detrás de ChatGPT e outras ferramentas semellantes, a lideran as empresas, algunhas, moi poucas, grandes empresas tecnolóxicas, sobre todo en Estados Unidos, tamén en China, algunha en Europa, pero menos, pero sobre todo as grandes tecnolóxicas de Estados Unidos, pois
empresas como Microsoft, Google, Meta, etc. Que ocorre? Que como teñen a capacidade económica e teñen o mercado, dende que obteñen novos resultados de investigación que creen que son potencialmente comercializables ou utilizables no ámbito do mercado, pasan o mellor meses ou poucos anos, xa non é como antes, que investigas, poden pasar 10-15 anos hasta que as tecnoloxías están suficientemente maduras, porque que nas desenvolve hasta que podamos realmente utilizalas no día a día son as empresas e moitas veces non o ven claro, ou non teñen o interese ou non teñen os recursos para facelo. Ahora sí. Entón, en algúns campos non, vamos claramente por diante anos do que, en principio, podría ser unha traslación á sociedade ou ao mercado. En outras, casi a par. É dicir, novidades interesantes, se levan xa a novos produtos, novos servizos, novas aplicacións, e este é o mundo que vivimos. E a última cousa, non quero estenderme moito, pero a última hai outro aspecto que é francamente interesante, e é que ChatGPT e os outros modelos equivalentes, agora xa hai bastantes, lograron o que logrou o PC, o ordenador de sobremesa, hai décadas, e é universalizar a inteligencia artificial, facer que calquera persoa, prácticamente calquera persoa, sin coñecementos informáticos, sin saber o que é inteligencia artificial, poda usar e usar con sentido este tipo de ferramentas. Claro, dialogades en linguaxe natural. Que máis natural hai, precisamente, que a linguaxe? No momento en que podemos falar cunha máquina, escoitala, leer o que produce, que a máquina nos entenda, non ten un nivel de comprensión humano, pero sí entende, lóxicamente, desde un punto de vista práctico que lle decimos, se disolveron casi todas as barreiras que había entre a persoa e a máquina. Entendo que por aí vai o futuro da inteligencia artificial, non? En lograr que ese diálogo cos modelos de linguaxe, non? Máis que con inteligencias artificiais, sexa o máis natural posible, igual que facíamos con un humano. Creo que hai un termo que se chama inferencia, se non me equivoco, que é que a máquina non só dé as respostas, sino que é capaz de aprender e de ter experiencia acumulada como temos os humanos, entón acórdase do que lle preguntaches hai 2 semanas, sabe que ti eres Senén e traballas na USC, sabe que eu son Iago e traballo na Voz, entón a ti trátate dunha maneira determinada porque xa te coñece. Creo que o futuro vai cara a mellorar esa interacción, non? Sí, bueno, o futuro vai cara a mellorar a intelixencia das máquinas. Está claro. Pena que eso sexa das máquinas. Esa é outra cousa da que podíamos falar horas. Sí, porque eu teño a conxectura, todavía non é un principio, non o podo demostrar, pero teño a conxectura de que a intelixencia no mundo está máis ou menos estable, incrementando a das máquinas, pero decrementando a nosa. E ese é outro problema. Pero bueno, pero a idea é esta. Que é mellorar a intelixencia? O concepto de intelixencia non ten, nin siquiera da nosa, non ten unha definición completa nin definitiva. Por tanto, poderíamos matizar moito, pero se eu fago que unha máquina sexa máis autónoma, incluso plenamente autónoma, como pode ser un coche, xa existen coches plenamente autónomos que funcionan, por exemplo, eu que sei, pois en San Francisco, como taxis. Si son capaz de facer que a máquina aprenda e cada vez aprenda mellor, máis rápido, con menos datos, como facemos as persoas, de datos, si son capaz que a máquina resolva problemas complexos en ámbitos especializados do saber humano, como pode ser calquera ámbito da medicina, por exemplo, bueno, pois eso é mellorar a inteligencia das máquinas. Que ocorre? Que ademais me interesa que a interacción, como dixen antes con ela, sexa o máis humana posible. E o máis humano posible é a linguaxe. Pero tamén pode haber aspectos onde me interesa que a máquina perciba, por exemplo, o meu estado de ánimo, para que nese diálogo se poda poñer na miña pele, é dicir, teña unha empatía, é unha empatía maquinal, pero que teña empatía conmigo. Me interesa efectivamente que a máquina teña procesos de razoamento o máis digamos,
profundos posibles, o máis sistemáticos posibles, que poda facer, digamos, un análise, unha interpretación do que eu digo, non simplemente na superficie, sino como facemos moitas veces nós, non? E, por tanto, que poda resolver problemas de razoamento sofisticados, problemas de razoamento matemático. Isto é moi difícil, pero cada vez conseguimos que, efectivamente, as máquinas tamén sexan competentes aí. Si, ademais, é capaz de guardar un contexto da interacción comigo, efectivamente, ocurrirá o que ti dis, que acabará sabendo de min máis que eu mesmo. Máis que eu mesmo, porque terá toda a información sin olvidala que eu llevo aportando ou que directamente a través de dispositivos pode ir recopilando. E isto tamén ten os seus problemas. É dicir, todos sabemos que somos moi vulnerables cando outras persoas saben moito de nós. Pois imagínate, unha máquina pode saber casi todo. Para seguir afondando un pouco na inteligencia artificial con Senén Barro e aproveitando que eu son xornalista, falemos tamén ou colemos un pouco a actualidade, non? E este rapaces seguro que o mellor viron nos informativos unha noticia referente á inteligencia artificial que pasou a finais de xaneiro. Ti que falabas un pouco desa democratización e desas grandes empresas que están achegando as tecnoloxías e os modelos de linguaxe aos usuarios, seguro que escoitaron que había unha empresa norteamericana que era OpenAI, que lideraba un pouco, a de ChatGPT, todo isto da inteligencia artificial, e xurdiu un modelo como que consumía menos recursos, vido da China, que era DeepSeek, que ademais, a diferencia do outro, é de código aberto, e que entendo que eso para os investigadores tamén é bo, porque democratiza aínda máis traballar nas inteligencias artificiais, pero non sei se realmente esta nova competencia para os inversores creo que non foi demasiado boa se tiñan pasta metida en OpenAI, porque, bueno, baixaron e en Nvidia, que son os fabricantes de componentes, e non tomaron ben os mercados esta confrontación, non? Non sei como os investigadores vivides esa irrupción, se efectivamente é unha competencia e, polo tanto, hai máis actores e é bo e será máis económico para os usuarios, ou incluso desde o punto xeopolítico hai que plantexarse dúbidas porque OpenAI é a democracia capitalista estadounidense e DeepSeek son os comunistas chinos e, ao mellor, hai outro tipo de cousas aí detrás. Non sei como viviches ti... Bueno, son moitas cousas. Son moitas, sí. A ver se podo facer un barrido de algunhas delas rápido, non? Pero son moitas. Bueno, primeiro, os investigadores, de logo, vivimos con gran alegría, porque ao final que exista competencia a nivel de investigación, eso é consustancial á propia investigación científica. É dicir, cantas máis persoas traballan nun ámbito, por exemplo, máis probabilidades hai de que se obteñan resultados francamente positivos, non? Segundo, porque é tamén unha competencia empresarial, e isto é bo, porque senón podemos caer de facto nun monopolio. E hasta ese momento, prácticamente, existía na práctica, de feito, valga a redundancia, un monopolio por parte de algunhas das empresas americanas. Monopolio que, ao final, significa controlar o mundo, impoñer os custes de uso deste tipo de plataformas, etc. Entón, DeepSeek, claro, aparece, por certo, eu creo que Europa debería, primeiro, estar preocupada porque está moi lonxe de China e de Estados Unidos na IA, moi lonxe. Pero, segundo, debería de ver tamén con ilusión esta irrupción de algunhas empresas chinas que con menos recursos, con modelos bastante máis simples desde o punto de vista de complexidade e de custe computacional, son capaces de poñerse a par coas empresas estadounidenses. Por tanto, iso que significa a Europa, dalle o recado de que se eu o fixen, ti tamén o poderías facer. Claro, non é tan difícil subirse a este carro, non? Claro, o que pasa, claro, non é... Eu, de feito, eu escribo con frecuencia na prensa, non? E escribí un artigo que se titulaba DeepSeek e o Superdepor. E facía unha analoxía. Decía, se unha empresa como DeepSeek, que é unha startup china, quixera imitar as grandes compañías estadounidenses todopoderosas económicamente en número de investigadores implicados en este tipo de labores, sería como eses equipos
que xogan en primeira división, que teñen un presuposto que é a 10ª parte ou menos que o Real Madrid ou Barcelona, pero que pretenden xogar como a eles no sentido de seguir o mismo perfil de contratación de xogadores, iba a decir investigadores, xogadores, de perfil do técnico, buscar, digamos, para contratar os xogadores de élite, pero como non lles dá os cartos, contratan xa os que están rematando a súa carreira profesional, sería un fracaso. Algúns clubes de fútbol fan isto. É dicir, con moitísimos menos recursos, siguen o modelo de organización, de adestramento, de contratación e de xogo dos grandes equipos. Fracaso. Que fixo o Superdépor cando foi Superdépor? Non agora. Espero que o volva a ser. O que fixo foi seguir un modelo claramente distinto. Buscou contratar bons xogadores, promesas, pero en lugares onde ninguén contrataba, ninguén estaba mirando ali, alo menos en aquel momento. Buscou cuidar a canteira. Aínda que non gañou os títulos grandes, Arsenio Iglesias, un entrenador que xa foi como Cruyff no Barcelona, non? Poñendo un carreiro. Bueno, pois eu creo que esa é a opción. Tes garantía de éxito facendo algo distinto cando tes moitos menos recursos? Non. Pero tes garantía de fracaso si cando tes moitos menos recursos fas o mesmo que os que teñen moitos máis. Entón, desde todos os puntos de vista, esta irrupción é moi positiva. Por certo, falabas de Nvidia. Nvidia é a empresa máis grande do mundo en hardware, en deseño de chips, precisamente chips especialmente orientados para a inteligencia artificial. Por iso creceu tanto, non? É unha empresa que non ten moito máis de 4 décadas de vida e hasta este golpe de DeepSeek era a máis valiosa desde o punto de vista do valor en bolsa do mundo, non? Caeu en barrena cando aparece DeepSeek, porque a mensaxe que se lanzou foi eles poden facer casi o mesmo que as grandes compañías estadounidenses, pero non necesitan tanta potencia de cálculo. Por tanto, non necesitan os teus chips tan costosos, tan caros, sino que con chips máis básicos poden facer o mesmo. Esa foi a mensaxe rápida, non real. Houve un amigo que ten accións poucas en Nvidia e me dixo, oye, que fago? Cando xa caera moito. Vendo rápido, porque isto vai a ser unha debacle. Dixe, no, eu non sei de bolsa, pero sei de IA. E dixen, non vendas. Isto vai a volver a repuntar. Por que? Por varias razóns. Precisamente DeepSeek o que vai a facer é que se universalice todavía moitísimo máis a inteligencia artificial. Modelos máis pequenos os van a poder adquirir empresas máis pequenas. Van a estar moito máis extendidos. E esos modelos non necesitan igualmente chips poderosos, sí. O mellor non a última tecnoloxía é un gran número, pero sí, por tanto, Nvidia. Hai que seguir recorrendo o mesmo fabricante. Pero máis, douche e xa acabo. Outro exemplo. A IA vivimos unha efervescencia enorme, pero isto acaba de empezar. De feito, lle falta, unha das cousas, unha das carencias máis grandes que ten a IA en este momento é que non temos todavía unha IA que aprenda do mundo físico, que aprenda en interacción cos espazos, cos lugares, coas persoas, aprenden no seu mundo digital. Collen corpus de texto, todo o que hai en internet, o leen e machacan eso unha e outra vez e acaban de algún modo non memorizando, pero sí interiorizando todo ese coñecemento que está escrito. Pero, eu sempre digo, GPT leuno case todo, pero non viviu nada. Non viviu nada. Entón, esa é a gran revolución que nos falta e que virá nos próximos anos. Que vai a requerir esa gran revolución? Máis chips. Máis rápidos, por todas partes, multiplicados por 10 ou por 100, os que agora temos. Entón, a Nvidia vai a ser a Nvidia durante moito tempo, o sea que con isto non estou dicindo que compredes. Bueno, unhas dúas accións, por telas aí por se acaso. Pero sí, no. Bueno, en fin, isto ten moitas voltas, como ves, non?
Nalgún momento desta charla que estamos mantendo aquí no IES Castro Daú das Pontes, mencionabas en Embarro, por exemplo, que a inteligencia artificial está xa presente en dispositivos tan complexos como os coches, non? E que xa son autónomos incluso en cidades como San Francisco. Ti non fai falta que haxa un taxista persoa que te leva aos sitios, non? E un dos dilemas da inteligencia artificial tamén está desde o punto de vista moral ou ético, pois no caso de que ese coche, que en teoría está liderado ou guiado por unha inteligencia artificial, ten un accidente, atropella a alguén, que pasa aí, non? Non corremos o risco, se a inteligencia artificial está ensinándolle a máquinas a ter comportamentos humanos, de perder o control en algún momento sobre esas máquinas? A ver, de momento o control o temos pleno. É dicir, non vos preocupedes porque de pronto unha máquina se fixe os seus propios obxectivos á marxen de cales foron os do diseño e, por tanto, decida, non sei, calquera barbaridade. É dicir, deixarvos sin paga nos fines de semana ou cousas peores, non? Eso non vai a ocurrir, está nas nosas mans. O que non significa que sexan inocuas ou que non significa que non podan ser usadas precisamente por nós, con intención ou sin ela, mal. Como se combate que as máquinas realmente non podan ter malos usos, non podan ser usadas para, en fin, para o mal, non? Bueno, pois eu creo que, sobre todo, a través de regulación. As leis, así nos pasa na vida, non? Entón, temos que regular como este tipo de máquinas, cada vez máis capaces, máis potentes, en as que cada vez depositamos máis responsabilidades, deixándolles incluso autonomía, por exemplo, para conducir, como tratamos de acotar o mal uso? Pois a través de leis. O que pasa é que as leis non chegan nin o suficientemente rápido ás veces, nin chegan a todo, non o poden regular todo porque sería un infinito, non? Entón, aí entra moitas veces a ética, e é a ética no uso, é a ética no deseño. Os investigadores, os que traballamos deseñando este tipo de máquinas e deseñando aplicacións para elas, temos que ter unha clara conciencia e formación de como deseñalas para que, en definitiva, as máquinas sexan para ben, e para o ben común, se é posible, non? Claro, isto hai que facelo. En todo caso, hai moitas incógnitas. Todo este mundo da inteligencia artificial nos abre novos retos en todo. Na educación, no dereito, de como se regula todo isto. No mundo da economía, no mundo dos seguros. Hai moitos aspectos que, por exemplo, os seguros dos coches levan décadas perfeccionándose, non? Hai distintas modalidades, a todo risco, tal, contemplan prácticamente todo. Normalmente en beneficio das empresas aseguradoras, non do cliente. Pero, bueno, o contemplan prácticamente todo. Pero ahora hai unha nova variable. E se non conduzo eu e conduce unha inteligencia artificial? Claro, eso, é dicir, quen é o responsable? Quen deseñou a inteligencia artificial, quen a integrou na máquina, quen aportou os datos polos que aprendeu, porque aprender a conducir para unha máquina só é posible en boa medida se aprende de datos, porque é imposible predecir de antemán o infinito de opcións coas que se vai enfrentar a inteligencia artificial nun proceso de conducción automática. É imposible. Entón, aprenden de datos. E se esos datos non eran suficientemente bons, estaban sesgados, foron manipulados. Bueno, é un infinito. O sea, que isto, de novo, un mundo onde compartimos espazo, responsabilidades, persoas e máquinas, é un mundo novo. Hai que repensalo. Bueno, nisto das leis da robótica xa houve un autor de ciencia ficción, Isaac Asimov, que nunha serie de libros, que é un robot, xa plantexaba as 3 leis da robótica. Non sei se serían suficientes as que el dicía, que era un robot non fará dano a un ser humano, o robot debe cumprir as ordes dun ser humano e un robot debe protexer a súa propia existencia. Todo isto sin contradecir as leis anteriores, é dicir, sin facernos dano aos seres humanos. Igual con esas 3 que xa Asimov as pensou fai moito tempo e xa chegaba. No. A ver, son un exercicio de reflexión fantástico, porque realmente son moi atractivas, pero son inútiles, non sirven de nada. Na práctica non sirven de nada. Por exemplo,
Si unha máquina ten que optar, e sería o caso dun coche autónomo, plenamente autónomo, e ten que optar por dous escenarios, os dous tráxicos, que é atropelar a unha persoa si intentando esquivar un obstáculo vai cara á dereita, ou atropelar a tres si vai cara á esquerda. A da dereita é un neno, ou unha nena. A esquerda somos tres vellos, eu e dous máis. Uf, é un problema moi complexo ata para un humano. Bueno, pois eso non o contempla as leis da robótica. Tampouco contempla, por exemplo, si ten que tomar partido nunha liorta entre dúas persoas, por cal? Ou si ten que salvar a unha de dúas. O sea, son moi elegantes porque son tremendamente simples, moi intuitivas, están organizadas xerárquicamente. Desde un punto de vista de que eso nos servira para deseñar robots, digamos, nos que confiáramos, son inútiles. E nesta relación, xa para ir rematando, e por si teñen algunha pregunta que facer os alumnos do IES Castro Dauz aquí das Pontes a Senén Barro, como nos temos que relacionar, bueno, algunhas pinceladas xa dimos, pero laboralmente coa IA, non? Porque é inevitable e xa hai incluso sectores como a automoción, que hai robots e exoesqueletos que axudan, hai moitos eidos nos que a IA xa está, non temos que terlle medo a perder postos de traballo, entendo, sino velo como un complemento ás nosas funcións. Bueno, Ou... a ver, a automatización do emprego é algo que non é novo. Desde que temos máquinas, o que pasa é que ao principio eran máquinas que resolvían, siguen resolvendo, digamos, o facendo o traballo físico, non? Unha excavadora, unha máquina que enlata produtos, etc. A gran diferencia é que agora, primeiro, todo isto se está acelerando. A inteligencia artificial está acelerando a automatización. Segundo, agora xa é posible automatizar tarefas que, resoltas por humanos, requiren de capacidades cognitivas medias e altas, que hasta ahora non era posible. Entón, os traballos estánse vendo transformados de forma moi intensiva e efectivamente se van a perder moitos postos de traballo. Non se automatizan traballos enteiros, pero poñamos por caso, se eu teño un bufete de abogados e antes tiña 15 persoas para buscar sentenzas, resumilas, buscar casos semellantes a aqueles que estou tratando, tratar de ver distintos escenarios ou puntos de vista, incluso para a argumentación no xuízo, bla, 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 pois unha parte moi importante deso xa o fan as máquinas, fantásticamente ben. Entón, eu sigo necesitando algunhas desas persoas para cousas que aínda non fan as máquinas. Ir ao xuízo, defender o caso, revisar o que a máquina dá, pero igual en lugar de 15 necesito 12. Perdón, 3. Por tanto, 12 menos. Pois este é o mundo no que estamos. Entón, se van a perder pola automatización millóns e millóns de postos de traballo, se están perdendo. É verdad que se crean outros, pero os que se crean non son asumibles porque nesos perden, porque non teñen os coñecementos, as competencias, a capacidade de desenvolvelos. Meu pai, cando era agricultor, pero de pronto deronlle aquí a oportunidade de traballar na Fertiberia e como era un tío listo, ademais, moi listo, rapidamente se fixo cos coñecementos básicos e a capacidade de operar unhas máquinas. Despois ofreceronlle un traballo na Coruña, mellores condicións, foise para ali, e o mismo, e foise formando autodidactamente, de modo autodidacta durante a súa vida. Pero é un tempo pasado. O sea, a xente do rural, con certa formación, aínda que fora mínima, e desde logo certa actitude positiva para ir aprendendo constantemente, podía ir ás cidades, podía traballar nunha empresa, podía ir mellorando e adaptando a súa vida. Pero hoxe, quen perde o traballo, por exemplo, nun bufete de abogados, non pode ir a unha empresa a deseñar robots.
ou a facer, digamos, enxeñería do software, por certo, cada vez máis automatizada tamén. Eu lles digo aos meus estudantes, hai máis de 10 anos que yo veño dicindo, aos de informática, aos que están estudando enxeñería informática, lles digo, non pensedes que vades a vivir programando. Teredes que programar e saber programar é unha parte fundamental dos coñecementos que tedes que adquirir. Pero iso non vos vai a dar de comer na vosa vida. Ao principio se rían. Sí, ahora cando xa programa ChatGPT, claro. Agora que yo volvo a repetir cada ano aos novos estudantes que teño, agachan a cabeza e fan así. Son perfectamente conscientes de que hoxe, e cada vez máis, boa parte da programación, da revisión de programas, da redacción que acompaña os programas informáticos, o fan as máquinas fantásticamente ben. Bueno, pois este é o mundo no que estamos. Entón, para acabar, que consello vos daría eu? Pois é o que temos un vinilo no vestíbulo, mandei no poñer eu precisamente ali, no vestíbulo do Citius, porque recibimos cada ano centos de nenos e nenas ou adolescentes que veñen de colexios e institutos de toda Galicia, e sempre que eu estou o recibo eu primeiro e despois ven cousas que lles preparamos, demostracións tecnolóxicas, etc. E ali pon, queremos persoas máis ou menos curiosas, con coñecemento, con capacidade crítica, con capacidades de comunicación, con sentido común e outras cousas. Porque o resto farán as máquinas, xa o están facendo. Entón, deso vos tedes que preocupar. Preocupádevos de cuidar a linguaxe, a escrita, a falada, de saber expresarvos, entender un texto, comprendelo, interiorizarlo, reflexionar sobre el, comunicarvos cos demais, ter capacidades de relación social, de pensar todo de forma crítica, porque o resto... Prácticamente son informáticos, tú me dado conta, O resto... O resto fan as máquinas. Entón, sempre que vexades, a vosa vida ainda vai ser moi longa, sempre que vexades que no voso camiño vai a aparecer unha máquina facendo o mesmo, apartadevos. Buscade outra alternativa. Porque os sacrificados ides a ser vos, non a máquina. Xa, o que pasa é que reciclarse a veces tamén custa, non? Quero dicir... Hai 100.000 cousas que facer. O que pasa é que cando un pensa que o tema é teño que estudar moito desto e despois me vai a costar estudiar moito desto outro que xa é moi distinto. Non, pero é que eu non estou falando dos coñecementos nunha disciplina concreta, que hai que telos, obviamente. Un non pode ser unha médica ou un médico sin saber moito de medicina e da especialidade en concreto que ten que exercer. Pero, sobre todo, eso xa son cuestións que se van adquirindo coa experiencia, co estudo, etc. Pero, sobre todo, hai que ter as bases, como dixen, de pensamento crítico, sentido común, comunicación, capacidades relacionais. Bueno, pois eso tamén se aprende e tamén se pode enseñar. A responsabilidade de enseñalo é nosa, a de aprendelo é vosa. Pois imos a esas capacidades relacionais e de comunicación que pide Senén e que lle di aos seus alumnos con frecuencia, e imos recorrer a estos alumnos do IES Castro Daoiz das Pontes a ver se queren preguntar algo, se queren ser futuros informáticos, se queren adicarse a... Me permites un comentario, Iago? Sí. Fíxate, ímolo a ver agora. As máquinas cada vez responden mellor ás consultas que lles facemos. Pero quen fai as preguntas? Quen debe de facer as preguntas que realmente valen a pena? Quen debe de estar constantemente facéndose preguntas? Nós. Entón, vámoslo a ver. Si sodes máquinas ou sodes persoas. Preocupareime se son máquinas e non hai ninguna pregunta. A ver, algunha man levantada? Vale, pasamos aí o micrófono. Como te chamas? Marina. Moi ben, María. Pois nada, pregunta yo que queiras a Senenba. Marina. Marina, vale, perdón. Estuvo liderando diversos proyectos y también es docente. ¿Notó cambios en el número de mujeres en este ámbito, en el ámbito tecnológico? Moi boa pregunta. Mira, temos unha carencia crónica de mulleres no mundo STEM, no mundo das enxeñerías, das ciencias, digamos, experimentais, das matemáticas.
unha carencia crónica, o que non significa que bueno, como levamos moito tempo que é así, e ademais facendo intentos de que non sexa así con escaso éxito, que demos a batalla por perdida. Poño un exemplo. Mira, no grau en informática, que na Universidade de Santiago de Compostela se ven impartindo desde hai algo máis de 20 anos, o número de mulleres na aula ven a ser unha media dun 15%. Moi pequeno. É o que ocorre en toda España. Entón, puxemos en marcha o grado de Intelixencia Artificial. E aí tuvemos un empeño moi grande, primeiro non chamarlle grao de Enxeñería, senón que se chama grao en Intelixencia Artificial. A palabra enxeñería é unha palabra que non gusta ás mulleres, pero non por incapacidade ou porque non se vexan capaces, tanto ou máis que nós, sino que asocian a enxeñería con un exercicio profesional que non lles atrae. Bueno, pois xa eliminamos a enxeñería, grao en Intelixencia Artificial. Fixemos unha serie un deseño en contidos que aposta non só polos contidos da propia enxeñería da computación, sino que mete cuestións que teñen que ver con empresa, con dereito, con neurociencias, con psicología, etc. E despois fixemos unha campaña moi intensiva precisamente para intentar que foran cantas máis mulleres as que escolleran a titulación. E, bueno, non é para estar exultantes, pero temos máis dun 30%. E xa é un avance, xa vamos en camiño, pero o gallá foran o 50 ou máis, porque non hai ningunha razón, ao contrario, eu diría, hai razóns moi positivas para que unha muller escolla este tipo de formación. Moitas. Gracias, Marina. Algunha pregunta máis? Hola, como te chamas? Silvia. Moi ben, Silvia, pois pregunta o que teñas. Que recordos tes dos teus anos estudando neste instituto? Bueno, eu non estudiei neste instituto, teño que contar. Eu estudiei, digamos que o meu instituto foi a Universidade Laboral da Coruña. O que pasa que aquí nacín, nas Pontes, non? E dende que nacín, aínda que me fun a vivir a Coruña, aos 4 anos, ata que marchei a estudiar á Universidade de Santiago, todos, absolutamente todos, desde o primeiro día hasta o último dos veráns, e incluso tamén ás veces en Navidad, os pasei aquí. E, por tanto, a miña relación con as Pontes, a parte da miña familia, non, que está aquí, moi querida, pero é unha relación que me marcou e me marcará toda a vida. Ao final, cando teñades a miña idade e miredes atrás, veredes que precisamente son os anos da nenez e da adolescencia os que máis atornillados están na cabeza. E incluso, o gallá non ocurra, pero se algún vai perdendo a cabeza, vai perdendo os recordos últimos. Pero os primeiros afloran, porque son os que perviven aí. O sea que, bueno, esa é a miña relación. Non estudiei aquí, pero gallá. Pero unha bonita mensaxe. Aproveitade que sodes novos e estades en As Pontes para crear eses recordos tan bonitos que conserva ainda se ven a día de hoxe. Sempre compatibilizándoos co estudo, co esforzo de educación, que é o vosso futuro. Gracias, Silvia. Algunha pregunta máis? Eu teño unha para rematar, pero se algún outro alumno ou alumna... A ver, hai algún... Pero bueno, aquí demostraron algo que sempre é así. Preguntaron dúas mulleres. Os homes, por iso vos digo que... Por iso fan falta tamén mulleres na inteligencia artificial, porque fan moi boas preguntas e é do que se trata, non? Tedes mellores condicións que nós para eso. Preguntades máis, tedes máis valentía, traballades máis. Son curiosas. O rendimento académico de media, despois hai de todo tipo, pero de media é maior. Entón, dedicadevos a inteligencia artificial, que o mundo vos lo agradecerá. E algún rapaz? Ou sodes mudos todos? Mudos non, bueno. Antes de rematar, Seren, xa que eles non teñen ninguna pregunta máis, sí que me gustaría que nos falaras nos titulares de prensa, coñécese como o ChatGPT galego, que é un proxecto que se chama Carballo, que é un modelo na nosa lingua no que estades traballando para que no futuro poidamos interaccionar con el na lingua das Pontes e de Galicia e demais. En que punto está ese proxecto? Non sei se podemos falar de datas, pero cando poderemos usar Carballo igual que usamos ChatGPT? A ver, igual que ChatGPT,
Non o creo. E dígoche por qué. Porque ChatGPT, poñelo no mercado, costou probablemente máis de 1.000 millóns de dólares. E, ademais, ese investimento sigue, lóxicamente, para irlo sofisticando, e así vai a ser de forma indefinida. Por tanto, non hai capacidade. O modelo Carballo é un modelo que arquitectónicamente é moi parecido ao que hai detrás de ChatGPT, pero é moitísimo máis pequeno e adestrado con moitos menos datos. Por tanto, é un modelo competente, pero non a ese nivel. Ni non vai a ser, porque non temos os recursos realmente. Que perseguimos, por tanto, co proxecto NOS, que é o proxecto matriz para desenvolver tecnoloxías lingüísticas para o galego, e particularmente que perseguimos cos modelos Carballo? Pois perseguimos o seguinte. Carballo é un modelo que se está facendo conxuntamente con Portugal. Entón, o que queremos é que sexa un modelo especialmente competente en galego e en portugués. E haberá outras linguas tamén, de feito as hai xa, pero que sobre todo en esas sexa o máis competente do mundo. Segundo, non podemos perseguir que teña un nivel de diálogo, de razoamento, de que tenga capacidade de investir miles de millóns de dólares en facer unha ferramenta hipersofisticada. Pero sí que podemos verticalizalo. Podemos dedicalo a facer mellores traduccións. E xa temos o primeiro traductor neuronal entre galego, castelán e inglés, que funciona moi ben, por certo. Podemos facer que sexa un software, por ao final é o que é, ou un sistema, con unha capacidade, por exemplo, de elaborar resumos ou de poder interaccionar de forma especialmente competente en un mundo xurídico, da administración pública, da medicina, da educación. Entón, ti podes traballar con modelos máis pequenos, menos competentes desde un punto de vista xeral, pero máis especializados, ou ben en linguas, ou ben en ámbitos concretos do saber, medicina, ou dentro de medicina, cardioloxía, porque queres un experto cardiólogo, e en tarefas específicas. Traducción, diálogo, resumo, análise de sentimentos, etc. etc. Aí é onde podemos competir. Entón, é o que queremos facer. E queremos facelo en galego, claro, porque senón, pensad unha cousa, se as máquinas non falan, non entenden, non escriben en galego, o galego ten moi difícil futuro. Eu diría que casi imposible, porque cada vez máis a nosa interacción e a intermediación incluso entre persoas é a través de máquinas, que se non falan a nosa lingua, pois usaremos calquera outra, pero non esa. Pois tomamos nota desa advertencia e de tantas outras que nos deu hoxe o catedrático de Intelixencia Artificial da Universidade de Santiago Sen Embarro, que volveu a súa orixe aquí nas Pontes, que compartiu con estes alumnos do IES Castro Daúz moitas cuestións referidas ao Citius, que ten ademais os brazos abertos para recibir, se queredes estudar ali, a estes alumnos e sobre todo alumnas que fan falta na inteligencia artificial, porque ao fin e ao cabo son a metade da poboación e a inteligencia artificial tamén ten que dar resposta a, e que ademais son a metade máis lista. Sí, tamén é verdade. Tamén é verdade. Pois un aplauso para Sen Embarro, por favor. E o resto agradecer que nos viran e xa saben que imos a seguir percorrendo centros de secundaria en De Cero a Cen, que é o programa da Voz de Galicia en colaboración coa Consellería de Educación, no que despertamos vocacións en centros de secundaria. Moitísimas gracias. Muy bien.